O pasado venres, Outes acolleu unha xornada con motivo do Día Mundial contra a Polio, un acto que combinou a proxección dun documental e un coloquio para lembrar a historia, as consecuencias e a loita das persoas afectadas por esta enfermidade en España. A proxección do documental Polio, crónica dunha negligencia, emitido pola TV3 no ano 2014, serviu como punto de partida para un debate que afondou na realidade que viviron miles de persoas durante a ditadura franquista, cando a enfermidade se espallou por España sen medidas sanitarias axeitadas. La polio afectó a muchas personas en nuestro país hasta 1976, año en que tras las campañas de vacunación masiva comenzó su erradicación. En la actualidad se calcula que en España existen unas 300.000 personas con secuelas de polio. No coloquio participaron o médico Xosé María Dios Diz, o activista Vicente Velleira e a escritora Marisol Bravos López, a autora do libro Unha historia de superación, quen compartiu a súa experiencia persoal tras ser afectada pola polio. Tuve unha polio aos 3 anos, o diagnóstico tuve 4 días na cama, o quinto xa non me tiña de pé. O diagnóstico pos meus pais foi moi cruel, porque lles dixeron así lisalladamente, pois non hai nada que facer. E teñen a pequena, pagan o que lles parezca, que non hai nada que facer. Bravo relatou como, despois dunha infancia difícil e marcada pola exclusión, logrou converterse en mestra e dedicar máis de 3 décadas ao ensino, transmitindo unha mensaxe de esforzo e esperanza. Durante o encontro tamén se lembrou a Lei da Memoria Democrática, que inclúe unha disposición de recoñecemento ás persoas afectadas pola polio durante a ditadura. Unha norma que, segundo os participantes, aínda está pendente de aplicarse na práctica. A xornada rematou cun chamamento a non esquecer o pasado e a continuar investigando sobre o síndrome pospolio, unha enfermidade que afecta aínda a milleiros de persoas en España.